Son de Nogueira. Nacín nun sitio moi bonito que lle chaman Pedrido, que nunca me vou olvidar de onde nacín. Hai como 60 e pico anos que viñen pa aquí. Chámome Ester, e aquí estuve traballei porque non me quedou outro remedio, senón non me gustaba traballar, cando era nova. Gustábame máis outras cousas, marcharme, estar na ciudad, pero bueno, tocoume estar aquí e así o fixen. Traballei o que pude. Se un ten unha idea, eu creo que se quere, pode realizar o que pensa. Pouquiño a pouco, que non deprisa, porque moitos poden ir deprisa, pero eu nunca pude ir deprisa. Alá por 87 fixemos a primeira bodega. Non foi nada fácil, non era nada fácil. Era que eu cría que algo tiñamos que facer por esta ribeira. E así se empezou, pero custou moito. Nunha ocasión chegamos a unha viña que, porque polo 90 e pico, 96 ou así, que a vin tan desprotexida, dixenlle ao meu home, dixenlle, pero tú non ves que a terra está morrendo? A terra xa non bota ervas? Claro, porque era medicina. Eu quería facer viño como facía o meu pai, sin esos sulfatos tan malos, sin ese herbicida. Se vías un bicho, tiña que vir a medicina para matar o bicho. Dixen, pero estábamos matando a nós mesmos. Fun a Monforte e claro, tuve que pagar 1000 pesetas, que era o que... Pero bueno, tardaron como 6 meses en darme resposta ainda. O que pasa é que eu volvín, e despois volvía, mareábos. No 2000 estaba deron os papeles, pero hasta 2003 non vendín o viño co sello, porque 3 anos estuvo de reconversión a terra. Aquilá non morremos de fame. Dixen, bueno, seguimos, dixen, mire, este ano non morremos de fame, a ver, po ano, creo que tampouco imos morrer de fame. E así empezamos, pero bueno, sentir a xente dicir, mira, as túas viñas florean, porque claro, as ervas, por moito que lle daba eu, desbrozábanse, pero sempre había flores. Pero as cepas cada día estaban mellor. Eu fíxeno porque quería neso, quería darlle aos meus fillos o mellor, quería darlle á xente o viño que levara que nunca fixera daño. Somos o que comemos. Sí, moito, porque dicían, esa está poñendo os pantalóns, porque eu non lle facía caso a nadie. Claro, debía ser eso. Andaba porque nin o meu home lle facía caso por aí, vaya. Claro, por iso dicían, mira, xa é ela quen ordena, quen manda. Eu non ordenaba nada, eu só traballaba. A terra tamén é moi sacrificada. Tampouco é dicir, vamos estar cos brazos cruzados. Non, a terra é sacrificada. Pero a terra é bonita. A terra, se a sabemos tratar, ela sempre é a máis agradecida. O que non somos as persoas. Elas, como lle demos unha cousa boa, vai non la devolver boa. Pero estamos lle dando moi malo. Estamos lle dando cousas moi malas. Eu creo que por aí se empezou. Se eles que tamén lles vai gustar, estou orgullosa que o meu neto é tan ecolóxico como a mí, e os meus fillos tamén.
moita liberdade. E ainda me sigue dando, porque vou a chantada cando quero, compro o que quero. Claro que estuve sin conducir, porque o meu home conducía tamén, entonces sempre dicía, déixame a min, entonces deixaba el. Pero cando ele enfermou, non me quedou outro remedio. Xa non teño reflejos que tiña de nova, pero xa o saquei tarde tamén. Cambiaría algunhas cousas, ben delas cambiaría. Que daquelas a muller non tiña libertad. En que o notabas? En que o notaba? Porque sempre me dicían que non o que eu dicía. Entonces non era libertad. Eso cambiaría. Nunca na vida, sempre sería eu desde o principio. Sempre sería eu que me gusta axudar a xente, que me gusta que non haxa pobreza, me gustaría que hai. Non quero dicir que todos señamos ricos, pero que todo o mundo poda comer pan. A min que me gusta traballar, pois traballei no que me gustou. De hoxe en día non cambio isto. Agora está a Luísa. Nós tiñamos unha barca de madeira, que moitas veces se a pedían, eu lle dicía sí. Pero gustaríame, sí, claro que sí. Pero aquí, os políticos eu creo que non axudan nada a esta zona. Está moi mal señalizado todo Galicia, pero sobre todo por aquí estas zonas. E o turismo tamén quere, eu que sei, tampouco lle gusta andar preguntando. Eu sempre dixen Chantada, porque Chantada tamén se está empobrecendo. Chantada ten que vivir do turismo por estas zonas, porque Ribeira Sacra agora trae moito turismo. Eu pasaba as vacas na barca, as vacas xa sabían que se iban meter, e eu pasaba ao outro lado e iban pacer alá, porque alá daba o sol de inverno, e aquí non. E así, levábamos os toxos para a Ribeira na barca. Bueno, traballouse moito. Antes era a barca que non había carreteras, nin había as do outro lado. Aquí enfermábamos e tiñamos que ir por o río. A enferma tiña que ir na barca, a belesar, que aquí non había carretera. Indo viño está mal pagado, me parece de aquí. A terra non dá nada porque non a sabemos explotar. A terra ten que dar e da terra vivimos e a terra dá todo moi bon. Claro que todos os anos non son bons, pero eso xa temos que contar con todo. Aquí hai moito que facer. Xa se podía cultivar moitas cousas das que veñen da fora. Puñeron uns invernaderos, aunque seña ecolóxicos. Nós comíamos cousa da zona e a xente estaba na súa terra. Levántame, doulle a medicina ao meu home, despois ven a rapaza, deixo, ven a rapaza a levantalo, e eu voume pa a viña, pa o tarreo, porque tamén teño pimientos pa min, tamén teño leitugas, tamén boto unhas patacas, aunque teño que comprar algunhas, pero sempre trato a ver se hai patacas ecolóxicas, aunque as paguen máis. Sí, porque moitos dicen, cando empezamos dicían, este é un conto de ecolóxico, é un conto, pois que me miren a min se conto. Se eu creo naquela leituga que me dice que é ecolóxica, ou que trae o sello, máis ben que trae o sello, porque sei que o sello non engaña. E así é a miña vida. Nunca me avergoncei nin de sachar as patacas, nin de dar o sulfato, nin de ir ver a viña, nin de nada. A terra, para min, era
todo o mundo tiñamos que estar orgullosos da nosa terra. Un día me entrevistaron aí e me dixeron, e fixeron un folleto e me dixeron, onde te gustaría morrer? E dixen, na terra que me viu nacer. Eso me gustaría morrer, non ter que emigrar, porque a terra de fora non te quere tanto. Eu nunca probei a Coca-Cola, nunca en la vida, porque dixen, pero se pous un tornillo aí e traballo o tornillo, que traerá eso? E moitos van, sai, non bebo viño, pero bebo Coca-Cola. Por mellor un vasiño de viño que seña natural. Tamén non quero dicir tantos viños, por xa un mitín eso. Era máis, xa non teño... No, a miña vida é esa, día a día.